A Concellería de Medio Rural continúa cos traballos de limpeza no Camiño dos Arrieiros. O Concello do Carballiño puso en marcha 15 días atrás unhas actuacións de limpeza no Camiño dos Arrieiros. Esta ruta inaugurouse hai 11 anos e contou cunha financiación que supera o millóns de euros para o establecemento dos 17 kilómetros de ruta que a compoñen. A ruta levaba uns 3 anos sen limparse e presentaba mal estado, con maleza e árbores caídos e pedras ocasionados polos temporais de inverno. Os veciños das zonas polas que transcorre levan tempo pedindo estas actuacións e tamén en especial da Asociación de Veciños de Partovia. A limpeza corre a cargo dunha empresa contratada por un custe de 5.000 euros que farán as tarefas de limpeza, retirada de árbores e pedras e recolocación dos muros danados. A concelleira de Medio Rural, Rosa Fuentes, comentou o que se está a facer neste camiño. Fai 15 días aproximadamente que empezamos fixose unha actuación de limpeza do Camiño dos Arrieiros. Empezamos desde Mesego, todo detrás da iglesia, toda esa zona que vai dar hasta a Fraga, desde a Fraga todo está hacia o Barón. E, bueno, levamos 15 días que leva unha empresa traballando, retirando árbores que caeran nos últimos temporales, pedras de muros, retirándoas e limpiando todo, que había un abandono bastante grande desa ruta. Ademais, Rosa Fuentes tamén falou do que se pretende acometer no que atinse o Camiño Miñoto, que serán actuacións de limpeza de acondicionamento. Estes traballos asegura que serán máis dificultosos, pero que estarán listos para o vindeiro ano Xacobeo. Tamén fai un chamamento para potenciar o uso destas zonas coa súa intención de facer roteiros informativos. Era algo que estaba pendiente, que había que facelo, e tamén pola continua demanda de xente para pasear, de camiñantes, de deportistas, que pedían esa ruta como alternativa ao Parque do Carballiño, que estaba un pouco máis masificado e, bueno, querían tamén ter esa parte. Logo, é algo que a Asociación de Veciños de Partovia vende mandando desde o ano pasado. O ano pasado eles limpiaron a asociación unha parte importante desa ruta. Eles son os que conseguiron ila mantendo ao longo destes anos, e este ano era un compromiso que tiñamos nós con eles tamén e cos veciños do Carballiño. Todo estáse facendo toda esa limpieza, terminan hoxe, entre hoxe e mañá, na zona de abaixo do Barón e Fontantiga. Aí só queda retirar unhas pedras de un muro que caeron e un piñeiro grande que hai que retirar. E, en principio, é iso. Logo vaise facer, continuamos limpando, o que pasa que está moito máis difícil, desde Fontantiga hacia o que é todo o Barón, ou parte do Camiño Miñoto. E, bueno, están bastante malas condicións e intentaremos poder deixar este ano ese camiño tamén limpo, dado que é parte da ruta xacobea do camiño portugués. Pois non superamos os 5.000 euros de a limpieza de todas estas rutas. Entonces, desde aquí, o meu chamamento é que a xente que o utilice, que é unha ruta moi bonita. Intentaremos facer un roteiro ou unha pequena andaina, estamos pendientes de que nos digan o protocolo, e entón, se é posible, vamos a facelo. Se pode ser un roteiro, millor, para que houbera alguén que nos fora explicando toda a parte, principalmente o Camiño Miñoto, poder empezar a explicarlo desde o pequeno Barón e toda esa zona toda das bodegas que había e que teñen todos a figura da Concha da Vieira, pois poder alguén que de historia que non lo explicara. Como eso, a explicación vai ser con un grupo de xente, non sei se realmente se daría feito, dado que podría haber unha aglomeración. Entonces, estámoslo estudiando. Se é posible, desde logo, se o faríamos, e se non, quedaría para o ano que ven.